Cal dos tres credes que é Eduardo Modesto Blanco Amor? Un, dous ou tres? Quen dixo un está no certo. Agora vou vos contar algo da súa vida. Naceu o 14 de setembro de 1897 en Ourense e morreu en Vigo dunha trombose o 1 de decembro de 1979. Foi fillo de Aurora Amor, florista ourensá, e Víctor Blanco, barbeiro, quen abandonou o fogar cando Blanco Amor tiña tan só 3 anos. Como ves, estamos aquí no Xardín do Poesío para seguir a biografía de Eduardo Modesto Blanco Amor, que foi un escritor e xornalista galego en lingua castelá como en lingua galega. Fundou Terra, voceiro da Hermandade Nacionalista Galega, de Buenos Aires, dirixiu Céltica e colaborou en Nós. En abril de 1919 emigrou a Buenos Aires para evitar ir á Guerra do Rif. Alí continuou en contacto con intelectuais galegos de emigración, tomando parte activa na Federación de Sociedades Galegas Agrarias e Culturais. Dende Buenos Aires colaborou máis tarde coa revista Nós e con varios poemas e 3 capítulos da súa novela inconclusa. De volta a España, contactou coa xeración do 27 e coñeceu a Federico García Lorca. En 1972 foi elixido membro da Real Academia Galega e en 1993 foi dedicado ao Día das Letras Galegas. Tamén foi director da revista Galicia, publicada pola Federación de Sociedades Galegas, Agrarias e Culturais. Catedrático de Literatura Expresiva e Interpretación de Textos no Conservatorio Argentino de 1952, foi un profesor da Facultade de Humanidades de Uruguai. Invítovos a pasar a súa casa. En 1927, publicou a súa primeira obra, a narración curta, Os Nonatos, publicada na revista Céltica, o 25 de maio. En 1959 publicou unha novela de extraordinaria importancia para a renovación da narrativa galega. Como vedes, estamos aquí no cementerio de San Francisco de Ourense e vamos ver a lápide de Eduardo Modesto Blanco Amor. Vide. Romances galegos, 1928, e poema en 4 tempos, 1931. Logo está Cancioneiros, de 1956, e poemas galegos, de 1980. E Na Rúa Fontes do Rei, onde se atopa unha placa de Esmorga. A Esmorga é unha novela tremendista escrita por Eduardo Blanco Amor, publicada en Buenos Aires en 1959, e en Galicia en 1970. Foi unha das primeiras novelas galegas da posguerra e marcou un fito na historia da literatura galega. O centro inaugura o 22 de outubro de 1966 como un instituto masculino. A obra deste proxecto foi dirixida por Marciano Hernández Serrano e o seu precio foi de 14.152.006,56 pesetas. Fundación Eduardo Blanco Amor. Entre os objetivos da fundación están o de promoción e traducción da obra de Eduardo e o seu legado. Promoción de estudos e investigacións en campos de literatura e periodismo. De 1900, 1800, 1000. ¡Qué hipnotizante!